O Museo do Gravado de Artes acolle dúas exposicións en torno á figura de Castelao, unha ollada ao ilustre rianseiro dende fora de Galicia a través do traballo de dous profesores da Universidade de Salamanca, Florencio Maillo e José Fuentes. Durante o acto de inauguración asinouse ademais un convenio entre a Fundación Museo de Artes e a Universidade de Salamanca para futuras colaboracións. A figura de Castelao inspira as exposicións que dende hoxe ocupan as tres salas do Museo do Gravado de Artes. Nunha das salas exponse a mostra Castelao e os Cruceiros de Florencio Maillo, unha fusión e harmonización de elementos entre concellos galegos e concellos bretóns. Unha exposición que comparte espazo coa mostra de José Fuentes, Castelao Hoxe, 20 viñetas do Castelao de Cousas da Vida que se mestura coa arquitectura galega e, como non, sempre en Galiza, homenaxe de artistas galegos. O acto de inauguración asistiron os alcaldes de Ribeira, Boiro, Rianxo, A Pobra, Noia e representantes de todos os concellos da Barbanza, o senador José Luis Torres Colomer. Tamén se contou coa presenza dos párrocos de Ribeira, Boiro e A Pobra, o vicepresidente da Fundación do Museo de Artes, Javier Espósito, e o director do museo, Pastor Rodríguez. Precisamente, o director do Museo de Artes abría o turno de intervencións destacando a visión que José Fuentes e Florencio Maillo amosan de un dos galegos máis universais. O diálogo de viñetas e arquitecturas e conseguir un xogo de contrastes e afinidades que consegue a maior axilidade visual das viñetas de Castelao. E isto que consegue o profesor José Fuentes faino por un proceso técnico innovador da imaxe digital mixta que transfire as viñetas do artista rianxeiro ao medio digital, pero sen modificar ese debuxo original, máis engadíndolles un desexo digital feito sobre a tableta gráfica. Contrastes artísticos que dotan de maior vitalidade o conxunto. A análise de Fuentes fronte á síntese de Castelao, tradición e contemporaneidade digital nun novo contexto que os unifica, os intensifica, os despraza nun novo relato complexo na súa visualidade. A proposta de Florencio Maillo, que poden disfrutar nesta sala, parte da visión de Castelao sobre os cruceiros galegos e os cruceiros bretóns. E para iso, sorpréndenos colocando o artista rianxeiro con outros artistas, aquí poden ver Gauguin, Degas, e con outras expresións artísticas como a fotografía. A exposición ofrece unha visión universal do mundo rural, aquela que tiña o propio Castelao, pero vista dende fora de Galicia. Darles unha simbología especial á figura de Castelao. E he encontrado os artistas que me siguieron, e por eso tanto Fuentes, primero se lo vendía Fuentes y después Fuentes a Maillo, pensaban lo que yo, hicieron lo que yo les pedía. Tenéis que representar a un Castelao desde fuera, no solo desde Galicia, que de Galicia ya lo conocemos a Castelao. Desde hace muchos años, afortunadamente, Castelao está en los gallegos. Y eso es lo importante de en el mundo que vivimos hoy en día. Y es lo que hicieron, a cumplir un poco mis deseos. Ver a Castelao desde Castilla, ver a Castelao desde España, hacer a Castelao lo más universal, si cabe, que lo es. No acto contouse coa exposición a cargo do profesor do CSID, Antonio Cea, que ofreceu unha clase magistral sobre os cruceiros, a súa historia e a súa simboloxía. Os cruceiros que estiveron moi presentes para Castelao, sobre todo cando estaba lonxe de Galicia. A exposición, segundo explicou, é un hermanamento de Galicia e Salamanca. En esta exposición de homenaje a la figura de Castelao, que es además una muestra magistral del talento y el arte del pintor y amigo Florencio Maillo, confluyen tres aspectos fundamentales. En primer lugar, se valora la dedicación y la pasión científica de Castelao por un tema patrimonial gallego, a mi entender extremadamente importante, el de las cruces de pedra, de cuyo estudio fue pionero. Para o autor da mostra Castelao e os Cruceiros, a exposición é unha viaxe na que todos formamos parte, onde tamén se dá unha conexión co feito religioso e coa Bretaña. Cuando me acerqué a Castelao, encontré esa beta existencial, un intento de dar respuesta al hecho religioso y su representación que está en él, ¿no? Pero está en él también de un modo entendido como viaje. Castelao viaja a Bretaña, ese pueblo hermano,
esa tierra hermana, Galicia, también gallega, porque también pretende buscar los orígenes de esas representaciones compartidas con el pueblo gallego aquí en... A deputada provincial Ánsela Franco agradeceu a visión que dende fora se ofrece do noso castelao tan descoñecido para algúns galegos, afirmou lamentando a falta de coñecemento arredor dunha figura como a de Castelao. Quero engrandecer e agradecer profundamente a visión dese castelao artista contemplado desde outros ollos. Mas non podemos nunca esquecer, cada vez que falamos de alguén tan inmenso como Castelao, desa outra faceta. Si cabe, era tan bo artista porque tiña ese grandísimo corazón e se sentía tan achegado á terra. Por eso, primeiro, agradecer ese convenio, benvido, unha fermosísima idea, compartir a internacionalidade da nosa imaxe de Castelao, agradecer este museo o seu esforzo diario na figura de San Pastor, na de Espósito e na de todos os que dun xeito ou doutro participades de enseñarnos a cultura, mas seguir añorando o tremendo falta de coñecemento que hai ao redor de alguén que ten unha figura tan inmensa e que representa tantas cousas. O acto serviu tamén para formalizar a sinatura de un convenio entre o Patronato da Fundación e a Universidade de Salamanca, pola cal o Museo de Artes vai incorporar un taller de grabado para que os artistas traballen e experimenten co que se amosa nestas salas. Este museo, aparte de estos fantásticos fondos que tiene e este espacio que dá la posibilidad e la oportunidad de mostrar la obra gráfica de los artistas contemporáneos, se ha planteado un nuevo reto, que es incorporar un taller de grabado para que artistas gallegos puedan trabajar y puedan experimentar todo lo que de un modo u otro se muestra aquí, tanto en las exposiciones como en los fondos. O obxectivo do Patronato da Fundación do Museo do Grabado estáse a ver cumplido nos últimos meses, co gran dinamismo que se produce nas salas do museo e que atraen cada vez máis persoas interesadas polos importantes fondos que alberga. O presidente do Patronato destacou que se quere facer deste museo algo vivo. Queremos plasmar o que este museo quer ser para esta comarca. E sempre tuvemos ben claro que queríamos que fora algo vivo, algo que expresara sentimentos. E así o levamos feito, conmemorando pois cantidade de efemérides, como pudo ser o descubrimento de América, como pudo ser o centenario do nacimento de Cervantes, como pode ser constantemente pois intentar que os artistas locales tamén ou comarcales se vexan representados, as efemérides de recordar os grandes autores galegos, sempre teño no pensamento e na cabeza a gran exposición que se fixo de Facal, pero nos quedaba unha peza. Esa peza era ese sentimento común de moitos galegos, como era esta exposición en homenaxe a Castelao. Como non podía ser de outra maneira, o acto en homenaxe ao rianxeiro máis internacional rematou co himno galego tocado por outros rianxeiros que levaron a cultura e a música galega polo mundo, os Rosales.